Mañá venres 4 de outubro rematan as festas de Tallana e Lousame. Os numerosos veciños participaron na tradicional procesión e da sesión vermut co grupo Son do Pote e Orquestra Pontevedra. A festa de San Roquiño de Tallara non desfallece. Esta mañá foron moitas as persoas que acompañaron a procesión na honra ao Anxo da Garda. Saíu en procesión acompañado das imaxes de San Roque, a Virxe do Loreto, a Purísima Concepción e San Miguel. O grupo de gaitas Son do Pote acompañou a procesión e tamén ofreceu un concerto previo á orquestra no campo da festa. A sesión vermut estivo amenizada pola Orquestra Pontevedra, que esta noite actuará ademais xunto á Orquestra Gran Parada. As festas de Tallara en Lousame teñen sona en toda a comarca. Ai, pois moi ben, moi bonita, sí, sí. Moito personal, pero estuveron moi ben. E houve moita suerte porque non choveu, a ver o xo que fai, den que van dar chuvia para a tarde, pero bueno, esperemos que estea bo día, a ver o que pasa. Pero moi bonitas, estas festas sempre son boas. Pois que hai bastante xente para ser un día de semana. Bueno, sí, é que por aquí as festas daqui son as que teñen xente así pola semana, que depois outras sí, xa non é o mismo. Toda é parroquia. Sí, sí, en outras festas hai boas orquestas tamén, pero como a San Roquiño non veñen. Non, é verdad. De toda a vida. Toda a vida, sí. Xa viñemos falando ora nos, ai, na nosa soltería, canto bailábamos aquí xa de rapaces. Xa viñemos os nosos maridos que temos hoxe. Era o que había. Ai, nos moitos recordos. É de toda a vida esta festa. Mira, San Roque, o, como que, Loreto, ai, San Miguel, é como se chama o de Oxo Sánchez, e mañá Fátima. Mañá é o día de Fátima. E teñen tamén boas orquestas aquí. Bueno, mulher, xa, mire, ti pola noite non estás, estás. Pois, fíjate ti que orquesta os hai. Isto non son orquesta, nin chanca rallada. Aquí non andan nunca anduveron con chanca rallada. Teño eu 78 anos, miña filla. Esa sempre foron así. Estas festas, porque son as máis importantes de por aquí, dimpois de Rianxo. Dimpois de Rianxo son as máis importantes por aquí, por esta redonda. Incluso en Ribeira, en Boiro e todo. Son as festas moi boas. Esta xente colabora moitísimo e traballa moitísimo, porque é unha parroquia bastante pequena, recaudan, fan de tripas corazón. Sí. Son moi boas esta xente. Sí. Ahora que ahora vaise metendo a hacienda, vaise metendo un pouco a hacienda, xa non se resiste porque se meten todos os corruchos. E os pobres temos que tamén respirar. Teñen que ir un pouco para os grandes, un pouco máis para os grandes e deixar os pequenos que respiren. Ben. Que hai sete? Como? Hai sete, eh? Home, todos os días. Tamén, pero xa hai moitos anos, non é da hora. Hai moitos anos que pasa isto. Teñen fama de ser moi boas festas. Si, sí, a verdade que si, sí. Mas hai un bo sitio. Hai un bo sitio ali para poñerse os vellos, a sentarse. Pasa que este ano cadra moito no inverno, entonces o vello non podemos vir. Mas está bo tempo ali, está todo cheo. Pero bueno, hai que coller, porque sempre cadra o último domingo de setembro. Este ano cadrou moi tarde, entonces... Mañá a misa realizarase na honra da Virxe de Fátima. A sesión vermú estará amenizada pola Orquestra Compostela, que tamén porá a nota musical a última verbena xunto a Orquestra Finisterre.